Accidente mortal na Coruña. Unha muller de 49 anos perdeu a vida tras sufrir un sinistro na avenida Alfonso Molina. A vítima era a única condutora e única ocupante do vehículo. O coche saía da vía, caía por un noiro e emborcaba. Male a levar posto o cinto de seguridade, a muller saiu despedida pola porta e acabou esmagada polo turismo morrendo no acto. Es una carretera que engaña mucho al entrar y al salir, sobre todo si vas a mucha velocidad. Non sei o asfalto tamén como estará. A mí pareceme que debe ser exceso de velocidade. É o que penso, porque senón aí, ou senón que lle pasara a chica que lle pasara alguna cousa ou que lle dera algo. Ola, boa tarde. Buscan por terra, mar e aire un home que practicaba pesca deportiva tamén na Coruña. Un familiar alertou esta mañá de que o luns fora a pescar e non regresou. Os operadores do Centro Integrado de Atención ás Emerxencias de Galicia deron aviso ao Servizo de Gardacostas de Galicia, Salvamento Marítimo, a Policía Nacional, a Policía Local e tamén a Protección Civil. Búscano nunha zona de rochas nas inmediacións do ascensor do Monte de San Pedro e o Milenio. En estes últimos días estánse producindo roubos en vivendas e negocios de Redondela e Vigo. Os ladróns entraron en polo menos 4 casas das parroquias de Ventosela e Reboreda. Os cacos entran nas vivendas e levan cartos e xoias. Ás veces, en pleno día, aproveitando que os inquilinos están fora. Os presuntos cacos foron captados por varias cámaras de seguridade. Na zona hai preocupación por se volven entrar noutros domicilios. Outras imaxes son de outro asalto, este nunha barbería da Coruña. Os ladróns colleron a tapa dun sumidoiro e guindaron contra o escaparate. Neste caso, os asaltantes tiveron que marcharse no botín, aínda que os danos no local, xa ven, son cuantiosos. Me llamó la vecina que tengo al lado de la cafetería y me dijo que está la policía aquí, que te han roto la cristalera, entonces vine y así encontré todo el percal. En Vilagarcía, a Avenida da Mariña permanece pechada ao tráfico pola rotura dunha tubaxe da rede de saneamento. A avaría provocou unha xigantesca fochanca que ocupa parte da estrada, pero tamén da beirarrúa. Falamos dun enorme furaco de máis de 3 metros de profundidade e 10 metros de longo no que os operarios traballan arreo dendonte. Ademais do corte de tráfico, os coches non poden aparcar e isto é un gran prexuizo para as tendas da avenida en plena campaña de Nadal. Que Villagarcía por el fondo, o sea, por el subterráneo, está bastante mal. É bastante normal porque, claro, no seu día debe chegar aquí o mar. Perjudicándonos moitísimo, sobre todo, porque non sei por que cortan a calle inteira, sinceramente. E dende primeira hora da mañá, un amplo dispositivo despregouse no Peirao Doza, na Coruña, para tratar de levar dali a balea que este sábado aparecía morta fronte á zona do Portiño. Calcúlase que o cetáceo, enorme, pesa unhas 30 toneladas e mide uns 21 metros de longitude. Segundo a coordinadora pro estudo de mamíferos mariños, o animal é o máis grande que varou nas costas galegas nos últimos anos. Pasan polas nosas costas todos os anos. Elas fan migracións norte-sur e sur-norte detrás da súa comida e, por sorte, temos moitas veces quedan bastante tempo diante das nosas costas para alimentarse. Na Coruña, diversos dispositivos andan á procura dun pescador desaparecido dende onte. A familia que denunciou a súa ausencia afirma que pescaba na zona do Millennium. Xoel. Sí, Alberto, é precisamente nesta zona na que se focalizan os esforzos dos equipos de rescate nestes momentos, principalmente por terra e tamén por mar. Fixérono durante parte da mañá por aire, pero como poden ver, as condicións meteorolóxicas nestes momentos son máis que complicadas. Nos últimos minutos, os bombeiros da Coruña, tamén a policía local, localizaron algunhas das pertenzas deste home. Segundo os propios familiares nos confirmaron, trataríase dunha mochila e dun paraugas. O home dun 66 anos desapareceu onte pola tarde e foi un familiar deste veciño o que deu aviso esta mañá aos servizos de emerxencia logo de percatarse de que non pasara durante a noite pola casa. Nestes momentos, como dicimos, prosegue ese dispositivo de busca sen novidades do paradoiro deste home cunhas condicións meteorolóxicas que están complicando esas tarefas que se poderían ampliar tamén a zona de Riazor e da Torre de Hércules.
Grazas, Xoel. Seguimos na Coruña, onde pouco antes da medianoite se rexistraba un accidente mortal na avenida de Alfonso Molina Reyes. Sí, o accidente mortal produciuse neste vial dirección saída da cidade 4 minutos antes das 12 da noite. Daquela, unha muller de 49 anos, veciña da Coruña e única ocupante do turismo, sufriu unha saída de vía. O coche precipitouse cara a un noiro e acabou emborcando. Malia que a vítima levaba posto o cinto de seguridade, saiu despedida e faleceu no acto. Así quedou o coche tralo accidente mortal minutos antes da medianoite na avenida de Alfonso Molina. A vítima, unha muller de 49 anos e única ocupante do turismo, circulaba pola marxe dereita da calzada cando se botou da vía e se precipitou cara a un noiro ascendente provocando que o vehículo emborcase. Saiu despedida pola porta, malia levar posto o cinto de seguridade e xa faleceu no acto. Ao lugar desprazáronse os bombeiros da Coruña ante a posibilidade dunha escarceración. Tamén axentes da Policía Local, Garda Civil e efectivos de urxencias sanitarias do 061 que únicamente puideron certificar o falecemento da muller. A zona peligrosa aí non creo que sea, porque é unha avenida. Hai varios carriles. Es una carretera que engaña mucho al entrar y al salir, sobre todo si vas a mucha velocidad. A mí pareceme que debe ser exceso de velocidade. É o que penso, porque senón aí, ou senón que lle pasara a chica que lle pasara alguna cousa ou que lle dera algo. Chovendo aquí, can dúas gotas, xa sabemos o que pasa, pero bueno, especialmente peligroso non é. O que pasa é que hai que andar con precaución. Non sei o asfalto tamén como estará. É o segundo accidente mortal que se produce 21 días despois doutro sinistro tamén en Alfonso Molina, no que dous mozos acabaron impactando contra unha das columnas de formigón da ponte á altura de San Cristobo. A copiloto de 20 anos faleceu no Chuac un día despois do sinistro ao non poder superar as graves feridas. A velocidade está a un límite que a veces que nos pasamos. Eu son condutora tamén, é que vou dicir, pero vamos, non sei a que é debido, porque sean tan seguidos, vamos. A Garda Civil xa abriu unha investigación para esclarecer as causas deste sinistro mortal. Foi unha mañá accidentada na rede viaria galega. En Boiro houbo un sinistro múltiple con 6 coches implicados. 5 dos vehículos bateron contra outro que saíra da vía. Sucedeu na autovía ao seu paso por Lampón. 4 persoas quedaron feridas e foron trasladadas ao Hospital do Barbanza. O sinistro obrigaba a activar un amplo dispositivo de emerxencias en que participaron equipos da Garda Civil, Policía Local, así como os bombeiros de Boiro e urxencias sanitarias. Tamén houbo que circular con precaución pola AP9 por outro accidente á altura de Cecebre. Un coche saíu da vía pasadas as 9 da mañá, foi un particular o que daba o aviso. O sinistro provocaba longas retencións. É unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Así quedaba un coche nas escaleiras que baixan para a Praza da Ferreiría en Pontevedra. Por certo que xa van uns cantos últimamente. Dentro duns minutos contámoslles que pasou exactamente. Como case sempre, imaginamos que do GPS collen o coche, siguen hasta que cando se dan conta caen por o escalón. Non atopan o camiño correcto, porque sempre acaban caindo por allí. Unha boa noticia, final feliz para a muller de Lalín que levaba desaparecida dende o domingo pola tarde. Pouco antes das 4 da tarde de onte era localizada grazas á axuda dun dron que detecta sinais de móvil. Afortunadamente a muller foi atopada a escasos kilómetros de distancia da súa casa e en bo estado, a pesar de pasar unha noite enteira na intemperie. Foron case 24 horas de angustia, pero que remataron cun final feliz. Victoria, unha veciña do Corpiño, Lalín, de 58 anos e con problemas de Alzheimer, estaba perdida e non sabía indicar en que lugar se atopaba. Falou cos seus familiares ata en 2 ocasións e foi o seu móvil o que finalmente permitiu localizala grazas a un dron que detecta sinais telefónicos. Iso é a propia información que contén o seu dispositivo. E a partir de aí, o que fai o sistema informático que se vai encargar de parte da búsqueda é discriminar tarxetas no lugar onde vai a voar o dron. O dron leva unha antena que o que fai é recibir sinais de teléfonos móviles, pero como leva xa a tarxeta, como leva os datos da tarxeta que ten que localizar, pois o único que fai simplemente iso é discriminar as demais e discriminación positiva a favor da tarxeta que buscamos. No momento en que está no radio de cobertura, o que fai o teléfono móvil que estamos buscando, vais a enganchar
como se fora un repetidor, vaise enganchar a antena do ordenador. No momento que se engancha xa temos as coordenadas. Ao ter as coordenadas xa sabemos onde está a persoa, se a persoa ten o móvil en riba, que iso é outra. Grazas a levar o móvil en riba e con batería suficiente, contra as 4 da tarde deste luns conseguían localizar o punto exacto onde se atopaba a Victoria. Faixe un barrido da zona. Entonces o que decíamos, lo que vai facendo, o dron vaise movendo e automáticamente no momento en que o terminal da señora detecta a señal do dron, e lo que fai é registrarse, porque iso para el é a mellor cobertura que existe. Entonces abandona o rexistro onde está ubicado, a antena onde está ubicado, e registrase na antena do dron. E automáticamente en ese momento está cazado. Sabemos perfectamente cales son as coordenadas. Foi un dron que conta cun sistema de detección de sinais de móviles, o que permitiu dar co paradoiro da muller, que afortunadamente foi atopada apenas 24 horas despois da súa desaparición, sa e salva. Primeira noite en prisión pro home que presuntamente matou dunha cuitelada a outro no Parque de Santa Margarida na Coruña. Vítima e presunto agresor adoitaban dormir refuxiados alí. O home, investigado por homicidio, arrestarono o sábado. Onte, a xuíza decretaba para el prisión provisional comunicada e sen fianza. En Lugo detiveron un home que tras montar un altercado nun bar cando os axentes o ian identificar, deulles unha labazada a un dos policías. Os axentes acudiran ao bar tralo aviso de que o detido estaba molestando varios clientes. Cando trataron de identificalo, o home negouse a colaborar. A conversa foi subindo de ton e o detido empezou a poñerse violento. Comunicáronlle que ia ser trasladado á comisaría e comezou a insultalos e ameazalos e nun descuido deulle unha labazada a un dos axentes. Ao final, detivérono por un delito de atentado contra un axente da autoridade. O home que tivo que recibir asistencia médica xa pasou á disposición xudicial. Nos últimos días producíronse roubos en vivendas e negocios de Redondela. Os ladróns entraron en polo menos 4 casas e na zona hai preocupación por se entran xa noutros domicilios, Icía. Sí, a Policía Nacional investiga varios roubos que se produciron nos últimos días en vivendas unifamiliares do Concello de Redondela, concretamente nas parroquias de Reboreda e de Ventosela. Dase a circunstancia de que 3 deses asaltos rexistráronse nunha mesma tarde. A Policía busca os autores destes roubos que xeraron certa preocupación e alarma entre os veciños da zona e que parecen ter o mesmo modus operandi. Aproveitando que os seus propietarios non estaban na casa, ata 4 vivendas das parroquias de Ventosela e de Reboreda sufriron roubos nos últimos días. Ayer viñan con unha pata de cabra desos, palancaron unha porta, romperon unha porta, e, bueno, desvalijaron todo. Cando cheguei a casa, a roupa toda polo suelo. Sobre as 8 algo da tarde entraronlle un sábado, tamén non estábamos na casa incluso, pero non nos enteramos hasta que chegou a rapariga que vive aí. Chamou o imán que lle entran a roubar, mesmo sábado ese, aquí polo menos en 2, esta e unha aí abaixo tamén, no mesmo día. 3 destes asaltos foron denunciados nunha mesma tarde, polo que todo apunta a unha mesma autoría. Os ladróns levaron xoias e diñeiro. Nunha das vivendas soou a alarma e noutra foron vistos polos veciños. Lograron fuxir, pero investigan as cámaras de seguridade. Levaronme algo de diñeiro e de joias, e veo a policía científica, e dixeronme que viñan con guantes, que non había huellas. Levaron xollas, pero do resto creo que só eles viñan por iso, por colonias tamén. E ese ten alarma, es que entraronlle tamén. Que é que a alarma saltoulle, entón avisaron e viñeron, pero non lle chegaron a roubar nada. Algúns roubos producíronse a plena luz do día. Os veciños da zona están preocupados por se volven a entrar noutros domicilios. Nunca pasou nada, nunca nos faltou nada, nunca roubou nada. Andabas tranquilo, pero é que agora non podes estar tranquilo, porque se che entran, se lle avisará a policía tamén para que deran unhas voltas por aí a vigilar. Un pouco con medo, pero hai que leválo así. A xente agora daselle por meter as alarmas. A policía busca os autores dos roubos e investiga se hai un patrón común entre eles. Non se descarta ningunha hipótese, pero todos os asaltos rexistráronse en vivendas unifamiliares situadas a menos dun kilómetro de distancia, onde entraron previa vigilancia e aproveitando a ausencia dos propietarios. Na Coruña, unha barbería da rúa Río Monelo sufriu unha tentativa de roubo xusto esta madrugada. Ocorreu contra 7 cando os implicados estragaron o escaparate do negocio coa tapa dun sumidoiro para intentar acceder, desta vez sen éxito, ao local.
co vidro estragado por un golpe cunha tapa de sumidoiro. Así atopou o seu local a primeira hora desta mañá o persoal desta barbería situada na rúa Río Monelos da Coruña tras unha tentativa de roubo contra o negocio esta madrugada. As forzas de seguridade acudiron ao lugar contra as 7 tras recibir o aviso por parte dun particular, mais a súa chegada non atoparon máis que os danos no cristal do escaparate. A propietaria do local arribou minutos máis tarde tras ser notificada por un negocio próximo. Eso que me llamó la vecina que tengo al lado de la cafetería y me dijo que está la policía aquí, que te han roto la cristalera, entonces vine y así encontré todo el percal. Con una alcantarilla, pero no sabe dónde la trajeron, porque de esta calle no es, entonces no sabemos qué pasó. Ao tratarse dun vidro de seguridade, o cristal impediu a entrada dos intrusos no local, polo que non puideron subtraer cartos nin bens de valor do seu interior. Os primeiros indicios apuntan a que fuxiron do lugar tras ser descubertos por un veciño. Yo creo que fue porque le llamó la atención un vecino, pero no, o sea, no sé quién fue el vecino tampoco, espero que baje y que me lo diga, pero no, o sea, no, la policía por lo menos no vio nada. A falta de máis evidencias, a Policía Nacional traballa para esclarecer o acontecido. Con todo, a identidade dos implicados continúa a ser descoñecida. En Vilagarcía, a Avenida da Mariña permanece pechada ao tráfico pola rotura dunha tubaxe da rede de saneamento. A avaría provocou unha xigantesca fochanca que ocupa parte da estrada e tamén da beirarrúa, Iria. Pois si tratase dun enorme furado de máis de 3 metros de profundidade e 10 metros de ancho, no que os operarios traballan arreo dende onte para reparar a ruptura da tubaxe de saneamento. Trátase dunha operación complexa e delicada que vai durar varios días, aínda non se sabe cantos, e que vai facer que o tráfico permaneza pechado nesta Avenida da Mariña, na que tamén se están a perder prazas de aparcamento en plena campaña de Nadal nesta rúa comercial. A avaría detectouse o venres pasado cando unha máquina de limpeza do Concello quedou atrapada despois de que o asfalto cedera polo peso, formando unha gran fochanca. Porque menudo ollo, non? Menos mal que non hubo desgracias, non? O socavón parece que se mete xa por debaixo das aceras, que é moi grande. Neste terreno creo que é bastante normal. Bastante normal porque, claro, no seu día debe chegar aquí o mar. O colapso do asfalto e parte da beirarrúa produciuse pola rotura dunha tubaxe de saneamento que está a ser reparada de urxencia. A intervención é complexa xa que hai que secar a zona de traballo e extremar a precaución para que non se produzan cortes en ningún dos servizos que circulan polo subsolo. Hai corriente, hai teléfonos, hai moitos servicios que pasan por aquí. Que yo creo que Villagarcía por el fondo, o sea, por el subterráneo, está bastante mal. O fondo é area, entonces vaina limpiando e eso hai no que arreglar. Mentres non rematen as obras, o tráfico permanecerá pechado neste treito da Avenida da Mariña. O corte tamén afecta o aparcamento na zona, para desgusto dos negocios do lugar. Lo levamos desde ayer perjudicándonos moitísimo, sobre todo, porque non sei por que cortan a calle enteira. Y si por esta zona no encuentra dónde aparcar, evidentemente no van a venir a la tienda. Y además en las fechas en que estamos, que la gente necesita hacer la compra, ir a los recados y no tienes dónde aparcar. Pero isto, as cousas cando pasan, hai no que arreglar, e voten os días que voten. Malia que non hai data fixa para a fin das obras, aquí agardan que a fochanca desapareza ao longo desta semana e que a normalidade regrese á rúa para as festas do Nadal. E vai a incidente de tráfico no centro de Pontevedra. Un condutor seguiu ao pé da letra as indicacións do GPS e acabou atascado no medio dunhas escaleiras. Ultimamente acontece máis do que a policía local querería. Que vai, e vai a se foi. Un coche xa va uns cantos quedou encaixado nas escaleiras que baixan para a Praza da Ferrería en pleno centro de Pontevedra. Culpan o GPS. Imaginamos que do GPS collen o coche e siguen hasta que cando se dan conta caen polo escalón. Conducía un home de Bulgaria que xa leva anos vivindo en Sanxenxo e que tiña mañá de hospitais. Primeiro en Pontevedra moi cedo e despois en Vigo, pero o segundo xa non chegou. Estuvo posto aí un par de horas outra hasta que veo a grúa e o visto que fixo entrou no coche, doulle para atrás e saleu. Pero bueno, ese foi o que máis sorte tuvo. Hai moitos que... O fácil é pensar aquilo doutra vaca no millo, pero postos no sitio igual é mellor aplicar o outro de cando vexas as barbas do teu veciño cortar, pon as túas a remollar.
como ves en línea, como un cambio, digamos, o mellor veste fijando xa para onde tes que salir, vas mirando máis hacia arriba e non te fixas un pouco, non sei, o mellor debería estar señalizado ou algo. Estas se ven máis ben pouco, pero non só pasa aquí, pasa tamén na zona bella e algunha zona que hai escaleiras e tamén ten pasado. En verán cae un mínimo, en Semana Santa outro, e agora pois que outro. De feito, os que usan navegador falan coa boca pequena porque quen máis quen menos. Desto de ir por un camiño estreito e meterte por un sitio que non cabe logo o coche, sí, máis dunha vez. A min xogoume unha vez en Ribeira. Fomos a ver o típico mirador e o máis a moza lá arriba a Ribeira. Sí, salindo do mirador, puxemos o GPS para salir e meteunos polo medio do pueblo e chegamos a un sitio onde encollías e o coche non pasaba. E había ali dos veciños, gracias a Dios, que bueno, pues xa rindo de nós porque xa dicían, bueno, estou a habituar, por aquí pasa, o GPS manda a todos Dios por aquí, e chegan aquí, e claro, moitos rayan o coche para salir. A Praza da Ferrería está nunha rúa de preferencia peonil con acceso limitado a residentes e vehículos de servizo, pero en vista das trampas do navegador, propoñen un reforzo da sinalización que advirta da presenza de escaleiras. Ben, imos á provincia de Ourense. Os veciños do concello do Pereiro de Aguiar están preocupados polo futuro da súa oficina de correos. Actualmente só abre 2 horas ao día, de luns a venres, e temen que acabe pechando definitivamente. Congregados ás portas da única oficina de correos do concello do Pereiro de Aguiar, situada na localidade da Derrasa, os veciños queixanse do servizo que lles prestan. Din que é insuficiente para un concello cunha elevada poboación entre a censada e a flotante. Onde hai 3 polígonos cerca, centro penitenciario que ten moita correspondencia, é un núcleo de población do Pereiro que rondamos os 7.000 veciños. E ademais unha xente que circulante, digamos, que non está empadroada, que podemos chegar a 12 ou 13.000 personas en moitos momentos do ano, non? Como indica o cartel que teñen na porta, actualmente a oficina abre só 2 horas ao día, de luns a venres, os sábados non hai servizo. A oficina máis cercana, segundo indican tamén aquí, é a que está en Ourense, na avenida de Marín, a 10 kilómetros daqui. O home de aquí non ten culpa ningún, o que pasa que, claro, os que traballamos, moitos traballamos por a mañán, salimos ás 2:30, outro menos cuarto. Entón, claro, é nos moi complicado, a veces, como facemos, o sábado está cerrado. Os novos traballan e todo eso, entón non hai sempre xente nas casas para recoller o correo cando levan, deixan as notificacións e ves hai que ir por elas. Temen que o seguinte paso sexa o peche definitivo porque os obrigaría a desprazárense ao concello de San Cibrao das Viñas ou a cidade de Ourense, co trastorno que iso implica, sobre todo para a xente maior. Depender dun taxis ou dun familiar que leva un ali. Entón, claro, isto é necesario, aquí é necesario. Desde Correos aseguran que os rumores de peche que circulan pola zona non teñen fundamento e que non hai ningún plan de eliminar a oficina nin de reducir horarios. Un descubrimento de expertos en patrimonio podería darlle a volta á situación dun dos edificios máis enlleiros do Grove, a Casa Torre de Escuredo. Acaban de saber que foi obra dun dos arquitectos máis prestixiosos do modernismo galego, Genaro de la Fuente, e o edificio está nunha situación de abandono, así que confían en que este descubrimento poña a súa recuperación para que sexa de uso público e se evite que acabe en ruínas. A Casa Torre de Escuredo data de finais do século XIX, aínda que no solar houbo previamente un pazo do que se conserva só unha pequena parte. O resto derrubouse para construir un edificio de vivendas. Por iso os expertos destacan que a Casa de Escuredo é unha das obras modernistas máis enlleiras da vila, que agora cobra máis importancia tras descubrirse uns documentos en que se constata que foi obra do prestixioso arquitecto Genaro de la Fuente. Para min foi un golpe emocional tremendo poder escoitar que un arquitecto tan relevante na historia de Galicia e tan importante no ensanche vigués fixo unha obra aquí no concello do Grove. Os expertos destacan a singularidade arquitectónica e todo o acervo cultural que latexa entre as súas paredes. Hai moitos elementos dentro do que é a estructura, como os óculos da parte de arriba, a decoración nas ventanas, que son propiamente, xa se ve, que son propiamente das obras de Genaro de la Fuente. A parte, no seu interior é un lujo, un salón árabe, o único que hai en Galicia e dos poucos que hai en España, diseñado por Arturo Mélida. Tamén temos o salón japonés e nesta casa, nese salón estuveron Emilia Pardo Bazán, probablemente Valentina Mascarajal e moitos outros personaxes da historia, porque Luis Antonio Mestre era, a parte de poeta, era un dos propietarios do balneario da Illa da Toxa.
A casa xa fora declarada ben de interese cultural, pero a familia propietaria logrou que retiraran esa protección. Agora, expertos e veciños coidan que hai razóns abondo para que as administracións a recuperen para uso público e se evite o seu deterioro. Xa tiraron con todo abaixo e xa fixeron un pelotazo co edificio ese que había aí, entonces non sei. Creo que eso está ben recuperalo. Eu creo que sí, que debían de restauralo, porque eu non vexo nin que a vendan, non sei. Ves así, dá pena vela caer, dá moita pena vela caer abaixo. Esa casa era unha casa de lujo. Eu creo que debería chegarse a un acordo xusto entre propiedad e administracións para que isto fora un lugar de goce e disfrute non solamente para os grovenses, sino para toda Galiza e para todas as persoas que nos visiten. Durante toda a mañá, técnicos e tamén operarios traballaron para retirar a balea que apareceu o sábado aboiando na Coruña. Son ni máis nin menos que 21 metros e 30 toneladas de animal, Mercedes. Si, un amplo dispositivo con máis de 20 operarios traballaron desde as 8 da mañá aquí nesta dársena de Oza para retirar esta enorme balea que apareceu morta o pasado sábado na zona do Portiño. Un exemplar de balea femia adulta que podería ter entre 10 e 20 anos e que mide 21 metros de longitude e pesa 30 toneladas. Coa axuda de 2 guindastres e un tractor procedeuse a súa movilización hacia a terra, onde posteriormente se despezou coa axuda de motoserras. Unha vez cortada, será trasladada para a súa incineración. Os técnicos do CENMA recolleron mostras do animal para analizar as causas do seu falecemento. Moveron a dársena de Oza para evitar problemas para a navegación porque a balea apareceu aboiando no mar fronte ao monte de San Pedro. É difícil botar as contas, pero estiman que xa podía levar máis de 2 semanas morta a valga. É unha balea común das que adoitan pasar por aquí perseguindo a comida. Pasan polas nosas costas todos os anos. Elas fan migracións norte-sur e sur-norte detrás da súa comida e por sorte, temos moitas veces quedan bastante tempo diante das nosas costas para alimentarse. Por iso aquí houbo en tempos unha importante industria baleeira e aquí en augas galegas cazouse en 1985 a derradeira balea despezada en España. Hoxe están protexidas para a súa conservación e é frecuente velas no verán. Esta que chegou morta era unha femia adulta de entre 10 e 20 anos e de maior tamaño que as últimas que vararon. Pasamos dos 20 metros e o normal é que nos cheguen baleas de entre 15 e 20. A diferencia de pouquiños metros que comentábamos antes, en caso de volumen de toneladas é moitísimo máis. Con cousa de 21 metros de longo e 30 toneladas de peso, imposible cargala inteira nun transporte. Fixeron falta cousa de 20 persoas, maquinaria variada e horas de traballo para movela e despezala. Foi a atracción da mañá en Oza. As grúas, tractor, motosierras, aquí fai falta de todo. El primeiro que yo vi aquí, los vi máis pequeños, pero deste tamaño nunca. Precisaron varios intentos para cargala por pezas destino á incineradora. Antes recolleron mostras de estudo. Xa recollimos as mostras externas, que ven sendo pel, músculo e graxa, sobre todo para investigacións en toxicología. Na CENMA farán estudos sobre a xenética, a dieta ou os contaminantes que puideron matar a balea. Botou xurro nunha leira que consideraba da súa propiedade coa intención de fertilizala. O que non imaginaba é que o caso acabaría no Tribunal Supremo. O protagonista é un gandeiro de Sarria. A suposta dona dos terreos denunciouno por un delito de danos. Foi entón cando comezou unha longa e insólita luita xudicial. Vemos todos os detalles deste caso nos minutos aquí no Galicia Noticias. Marisco, rodaballo, capón, tenreira ou cordeiro son algúns dos menús especiais que a cociña do Hospital Universitario Lucus Augusti vai preparar durante o Nadal. Farano pro medio milleiro de pacientes que van estar ingresados nas datas máis sinaladas das festas. Con 1.700 metros cadrados e 130 traballadores, a doula é a maior cociña de toda a provincia de Lugo. Aquí levan xa meses traballando para preparar os menús especiais de Nadal que van degustar as persoas ingresadas durante as festas. Haberá dende gambóns ou rodaballo ata capón ou cordeiro con pratos empradatados para cada paciente. É unha carreira de fondo. Nós empezamos en outubro, un pouco a darlle forma, que é o que queremos.
máis ou menos calculamos canta xente podemos ter para facer pedidos, poñernos en contacto cos provedores, porque claro, estamos falando de moita cantidad, de moitos kilos de langostinos, de terreira, de pescados. Entonces vamos dando un pouco forma. A semana que ven esperamos recibir sobre 120 kilos de rodallo fresco para preparar para os pacientes. Así mismo tamén vamos a recibir tamén sobre 100 kilos de roast beef, tamén para outra das comidas preparadas para Navidad, e os langostinos, que non poden faltar nunha cena de Navidad. Na cociña do ULA prepárase a diario a comida para uns 650 pacientes. Polo Nadal, esa cifra baixa e só permanece no hospital que non pode pasar as festas coas súas familias. Para ese medio milleiro de persoas e para quen están pensados os menús especiais. Facer un menú como se fora para a nosa casa especial, para que os pacientes de aquí pois se sintan tamén unha noite especial, unha comida de Navidad, por exemplo, pois especial, diferente, que non é o mesmo de todos os anos. Un pouco darlles aquilo que comerían na súa casa, máis menos. Na cociña do ULA tamén están concienciados coa necesidade de aproveitar os alimentos e minimizar os residuos. Tanto é así que o Hospital Lucense acaba de ser recoñecido como o primeiro en todo o ámbito estatal que recibe a certificación de desperdicio alimentario cero. Falta pouco para o sorteo de lotería de Nadal, estamos a día 16 e o día 22. Se aínda queren comprar décimos, é posible. Iso sí, xa hai algún número que está esgotado, pero se o que lles gusta é tentar a sorte, hai a posibilidade de adquirir un décimo ás cegas, é dicir, sen coñecer o número que é. En Monforte, unha papelería vende os boletos nun sobre sorpresa coa recomendación de que non se debe abrir ata que se celebre o sorteo. É un dos símbolos máis típicos das festas do Nadal, a venda de lotería. Neste despacho de Monforte ofrecen a posibilidade de xogar un número e non abrilo ata o mesmo día do sorteo. É unha iniciativa que facemos pois para darlle un pouco máis de chispa á venta de décimos para este sorteo, e consiste en ter un décimo, bueno, pois como vedes aquí, son décimos de Nadal metidos nestes sobres. Entonces os clientes veñen e os máis atrevidos, porque claro, a historia é que deben de guardar o secreto do décimo hasta o sorteo, hasta que chegue o día do sorteo, ou incluso hai xente que espera despois do sorteo para saber o décimo que levan dentro. É unha forma de prolongar a emoción. Siempre estás con intriga de si te va a tocar, pues más aún todavía si no sabes el número que vas a jugar, aún es más intrigante todavía. Pareceme ben, porque efectivamente é bastante intrigante, bueno, pois é unha maneira máis de que sexa doble sorpresa. Hai clientes que se decantan por esta opción. Como acaban de decir, é como sorpresas son así, pois venga, sorpresa. E además que é un para min, outro para miña irmá de Tomiño, vai levar un sorpresón increíble. E, ademais, unha forma de tentar a sorte ao deixar a elección do número ao azar. Hai xente que che pide números moi concretos. A estas alturas é moi difícil xa que da máquina salgan números moi concretos. De feito, por exemplo, todo acabado en 7 está rematado, xa non hai terminación 7. Entón, bueno, a estas alturas buscar un número concreto é moi difícil. Entón, pídenche números ao azar, e, bueno, esta é outra forma de que leven o azar sin compromiso de ser eles os que deciden, que tamén a veces apetece que alguén elija por ti. Sexa dunha forma ou doutra, todos temos o desexo de que a sorte nos sorría o día do sorteo. Acabou no Tribunal Supremo despois de botar xurro nunha leira que consideraba súa. Falamos dun gandeiro de Sarria que acaba de ser absolto dun delito de danos despois dunha insólita batalla xudicial coa presunta dona da parcela. Esta historia comeza en Sarria, cun gandeiro botando xurro nunhas leiras das que se considera propietario. E remata 6 anos despois no Tribunal Supremo, tras unha complexa batalla xudicial coa suposta dona desas parcelas. Se acusaba dun delito de danos intencionados nunha serie de fincas polo feito de meter ganado, de utilizalo para pastoreo de ganado e por abonar esas fincas. Unha primeira sentenza do xulgado penal de Lugo absolveu o gandeiro. Pero a muller recurriu e aí chegou a primeira sorpresa, xa que a Audiencia Provincial de Lugo decidiu condenalo. Revocou a absolución de primeira instancia, pero non modificou eses feitos probados. E con eses mesmos feitos probados, condenou o meu cliente por un delito de danos.
Pero o pleito do xurro non quedou aí. Grazas a un recurso extraordinario interposto polo gandeiro, o caso escalou ata o mesmo Tribunal Supremo que agora lle dá a razón. Nin se declara aprobada que a finca fora allea, que pertenecera ao denunciante, e ademais se di expresamente que os actos realizados non tiñan entidade danosa, senón que eran meros aproveitamentos das fincas. Pola súa parte, o abogado da denunciante explica que acata pero non comparte o fallo. Engade tamén que o mesmo gandeiro foi condenado en anteriores ocasións por feitos similares. A sentenza do Supremo é firme, pero deixa aberta a porta da vía civil para aclarar de quen é realmente a propiedade das parcelas.